Estamos aquí a estructuras da CIGA e delegados e delegadas das empresas de industria solidarizándonos con os compañeros de Nova, unha empresa emblemática en esta comarca que, aproveitando a situación, está a sufrir a actuación de un empresario desalmado, en concreto da empresa Malasa, por certo, empresa posta como exemplo polo señor Feijó, que o único que está a artellar é, justificar os despidos en esta empresa para quedarse con o traballo, eliminar competencia e seguir mantendo o traballo nas empresas que xa tiña, en concreto esta empresa Malasa, con traballos precarizados, é dicir, eliminando condicións de traballo, ¿no? Isto é solidarizarse, pero tamén é facerse partícipe de dar o combate contra as situacións, contra as non actuacións que está a facer a Xunta de Galicia como responsable de industria e todo o que está a pasar con a industria no seu país, ¿no? Insisto moito, aproveitando o tema de a reforma laboral que hai que botar abaixo de unha vez por todas, porque tamén é a que está facilitando que os empresarios perversamente pois poidan facer este tipo de actuacións. Obviamente, non só os traballadores e traballadoras de Noa, sino toda a comarca, vamos dar a batalla para que esta empresa siga subsistindo. Ese é o noso objetivo e por eso estamos aquí, non imos a parar en esta batalla.